A Revolución Verde e Azul chega a Pontevedra. Así presentou esta mañá o concelleiro de Desenvolvemento Sostible o novo programa do seu departamento, Pontevedra Flúe. Modelo de cidade que, ademais de reducir tráfico, ademais de gañar espacio peonil, sexa un modelo que sexa tamén referencia a nivel internacional en recuperación do espazo verde e azul, nesa revolución verde e azul da que falaba, é dicir, en recuperar os cauces dos ríos, pero tamén non só azul, tamén o verde, é dicir, todos eses espazos verdes que están vinculados aos ríos. 20 proxectos que suporán un investimento duns 20 millóns de euros, procedentes tanto de fondos europeos como do propio Concello. O eixo principal será o río Lérez. A día de hoxe é un río absolutamente canalizado polo centro da cidade, romper esas barreiras duras, facer ribeiras naturais, verdes, con árboles e que permitan, ben con grada ou ben con outro tipo de solucións que permitan o acceso ao río. Nos chamamos neste proxecto mollar os pés no río Lérez. Pero tamén se actuará no Gafos, o Rons e o regato de Valdecorvos. Sobre este último traballarase para a súa recuperación ambiental. Crearase un gran parque urbano no barrio de Valdecorvos e porase en marcha un proxecto piloto xunto coa Universidade da Coruña para rematar cos asolagamentos da rúa Fernando Olmedo. Crear balsas de inundación naturais, para que nos entendamos, pequenos lagos que se crearían nesa zona de Valdecorvos, que o que farían é, cando chove moito e o nivel de auga do rego medra exponencialmente, derívase esa auga, esas balsas, esas lagoas artificiais, embálsase a auga aí mentre a marea está chea e cando a marea baixa e o rego pode desembocar no Lérez e pode desembalsar a auga perfectamente, sácase libremente e evitamos con iso as inundacións en Padre Fernando Olmedo, non? O destape do Gafos entre Tablada e a Igrexa de San Xosé en Campolongo, a transformación da antiga ponte do ferrocarril sobre o Lérez nun miradoiro, a restauración ecolóxica da Xunqueira de Alba e a construción dun parque de auga no Paseo de Rafael Areses son as 4 actuacións que estarán en marcha a curto prazo. Imos facer zonas de solarium, zonas de acceso a auga que permitan o baño tamén no río neste espacio máis central da cidade, e que, por tanto, permitan integrar ese río no ocio e na gran zona verde e de ocio que imos crear en Rafael Areses co parque de auga e co parque de xogos infantís de gran formato. Pontevedra Flúe inclúe a conexión de Pontevedra coa vía verde do Salnés e da senda fluvial do Lérez dende Bora ata Combarro, aproveitando o proxecto que está a desenvolver o Concello de Poio. Ademais, antes de 2025 terán que estar rematados o novo parque de María Viñals en Campolongo e a recuperación ambiental dos salóns do Lérez.